Marca. Eu, en primeiro lugar, quero felicitar ao Consello Regulador Valdeorras, Marcos, por eses 880 anos de historia que a verdad que son e están ben cumpridos. Tamén quería felicitar ao Consello por ser quen de acadar o nivel que ten esta feira 27 anos despois que el inicio no Aguillón da Rúa, e que agora pues, ten un nivel excepcional que atrae a máis de 4.000 persoas que o ano pasado pues, foron quen de degustar pues, máis de 22.000 copas de viño. A verdad que é unha feira moi importante para a promoción dun dos tesouros que ten Valdeorras, que é o seu viño, e para a Axencia de Turismo de Galicia, para a Xunta, e supoño que tamén para a Consellería de Medio Rural. É un orgullo pues, poder participar e achegar un esforzo para que esta feira pues, cada vez sea medre e para que tamén pues, acade novos formatos como este que se traslada desde Viloira aquí ao Malecón do Barco, buscando pois, máis concurrencia e tamén máis participación e, por que non, máis diversión. Para nós é unha gran satisfacción poder facer esas achegas para que a festa, a través das orquestas, o pregoeiro ou parte da gastronomía se podan incrementar e a oferta desta feira sea maior, e tamén poder participar noutras iniciativas como poden ser a Primavera de Portas Abertas nas Rutas dos Viños, que se celebrou recentemente en Valdeorras con grande éxito, ou a través de axudas para os adegueiros e para os empresarios, de xeito que o enoturismo cale nesta comarca e sexa un dos recursos importantes, un recurso que nos axude a medrar máis económicamente, porque a calidade dos viños de Valdeorras ben o merece. Espero